Boa tarde a todos e a todas. No ano 1998, o goberno do Partido Popular, inmerso en pleno aznarismo, vendeu en espala a multinacional norteamericana Alcoa por 410 millóns de dólares. O facía despois de dous anos consecutivos de beneficios que alcanzaban os 72 millóns de euros, ao mesmo tempo que se comprometía a asumir unha compensación polo precio da tarifa eléctrica durante os 10 anos seguintes. Non foi o único caso de espolio e venta de empresas públicas rentables. Inespal foi unha peza máis do desmantelamento do noso tecido industrial público. Entre o ano 1998 e o 2004, o Partido Popular vendeu e expoliou 50 empresas públicas de sectores estratégicos: Repsol, Argentaria, Gas Natural, Telefónica, Endesa, Aceralia, Indria, etc., etc., etc. E o propio Inespal, entre elas. Serva, polo tanto, esta reflexión para entender que, cando falamos da crise e das dificultades que ten este país para sair dela, convén facer unha análise rigurosa de como chegamos ata aquí e ata que punto devaluamos a soberanía económica do noso país, quitándolle os recursos máis elementais para poder, dende logo, exercer a soberanía económica como pobo, como país. A situación actual de Alcoa é grave, pero o peor é que esta situación se repite ano tras ano. Corremos o serio risco da venta ou deslocalización das plantas de Alcoa en Galicia, porque o certo é que a dirección de Alcoa deixa aberta todas as posibilidades. Todas as posibilidades, así lo dixo o propio comité. O señor Conde, o noso conselleiro, o sabe, pero sabe porque lo dixeron os propios traballadores, porque cando o conselleiro se reuniu co propio comité, parecía descoñecer a problemática fundamental desta empresa. Para sorpresa do propio comité, o conselleiro aludiu de xeito directo a posibilidade de asumir unhas novas condicións en materia de flexibilidade laboral para salvar a empresa, cando o custe salarial, a masa salarial, supón o 7% dos custes de producción desta empresa. E, polo tanto, mínimo, sendo os costes energéticos o 40% do total dos costes de producción. E aí, pois, o problema, e aí, pois, onde hai que intervir. Alí se informou o noso conselleiro, alí foi informado o noso conselleiro. Pero non é só un problema de ineptitude e desinformación, é tamén un problema de absoluta parálise e inacción por parte do goberno. Porque é necesario abordar a cuestión da tarifa eléctrica no sector industrial. Unha tarifa que ten que ser estable, xusta e proporcional para o sector industrial, porque do contrario as consecuencias son as que estamos a debatir nesta comisión. Problemas de competitividade para as empresas, beneficios incontables para as eléctricas, pero tamén para os cargos do Partido Popular que están nos consellos de administración destas eléctricas. E un sistema de poxa que é un auténtico fracaso en termos de competitividade, en términos de rendabilidade e en termos de estabilidade industrial. Pero chegados a este punto, o que é evidente, e que despois de décadas de consolidar un modelo que, dende o noso punto de vista, é fracasado, o que é urxente é salvar a situación, ou a situación que é urxente, e, polo tanto, convocar a poxa de maneira inmediata. Un goberno en funcións que, ademais, non tivo ningún tipo de problema para actuar en Ence, en Reganosa, para manter privilexios, neste caso, se mantén absolutamente paralizado. Ollo o dato, non estamos a falar dunha empresa calquera. Falamos de 2.000 postos de traballo, pero na provincia de Lugo, na Mariña, estamos a falar dunha empresa que prácticamente implica o 30% do PIB provincial. Unha empresa que, de marchar ou pechar, sería unha bomba cunha onda expansiva imposible de asumir para a provincia e para toda Galicia. Polo tanto, as obrigas do goberno son implicarse. Implicarse en que a empresa asuma os investimentos comprometidos no momento da súa venta, en materia medioambiental, en materia de innovación tecnolóxica, en materia de mellora das súas instalacións. Temos transformadores que non resisten o funcionamento da empresa e que con un investimento moi pequeno poderían facer que a empresa fora máis eficaz e máis eficiente. A empresa Alcoa investiu 20 millóns de euros en Islandia. Alí sí se inviste. Pero aquí non se inviste. Cal é o motivo? O goberno deberá sabelo. Temos, polo tanto,
que un goberno como galego ten que asumir a súa responsabilidade. Fixo investimentos en recursos, polo sempre presumiu de investir no gasoducto da Mariña para beneficiar a Alcoa. Ben, pois implíquese na solución do conflicto. Polo tanto, nos entendemos que a Xunta de Galicia ten que tutelar, velar e defender este proceso para que os postos de traballo se manteñan en Galicia. E se é necesario, evidentemente, parte da solución é que se convirta en socio inversor. Non este foi este o modelo escollido no caso do famoso polo industrial de Rozas. 50 millóns de euros para dúas empresas e 10 millóns de euros para mellorar as instalacións do Ministerio de Defensa para crear cantos postos de traballo a día de hoxe? Cero. Ben, temos 2.000 postos de traballo en Galicia que están en perigo. Invistas aí, sí, sociotecnolóxico, nun sector o aluminio implicado en sectores innovadores, aeronáutica, a renovables, a eólica, a automoción, polo tanto, un sector estratégico, aí hai posibilidade de intervir. Por que non se fai? Está sendo acaso cómplice o goberno de Galicia nesta situación? Agardemos que non, agardemos que o Grupo Popular apoie esta iniciativa, como dende logo imos a facernos e se poña mansa obra na solución deste problema. Máis nada. Gracias, señor Vázquez.